bajo la lluvia del tiempo, entre nuestras dos heridas, por donde viene la luz, ata una cinta amarilla. En el balcón de tus sueños, en el árbol de la esquina, en tu puerta, que es mi puerta, ata una cinta amarilla. ¡Liberdade para os cinco! ¡Liberdade para os cinco! ¡Liberdade para os cinco! ¡Liberdade para os cinco! Nas circunstancias de impunidade nas que se moven os grupos terroristas en Florida, estes cinco cidadáns cubanos, para os que hoxe reclamamos a súa liberdade, tiñan como única misión obter información para evitar novas matanzas. A pesar da extraordinaria nobreza desta misión, os cinco nin sequera puideron exercer un dereito recoñecido explícitamente na sexta emenda da Constitución norteamericana, o dereito a un xuízo xusto e imparcial. O xuízo celebrouse na cidade de Miami, onde, como é de dominio público, os círculos de extrema dereita, con maior hostilidade ao goberno cubano, practican un férreo control social e mediático. Con todo, os cinco, a pesar de sufrir cada día a prisión que tronzou as súas vidas, conservaron as súas convicións, rexeitando ofertas de deserción a cambio de recuperar a liberdade arrebatada. Os cinco son, pois, un exemplo de dignidade, de entrega a máis xenerosa das causas, protexer a vida das persoas. Nós tamén unimos a nosa voz a ese inmenso coro que desde diferentes países, en diferentes linguas e con diferentes postulados ideolóxicos reclama a liberdade para os cinco. Para que la vea el mundo como una flor extendida, a la punta de una estrella, ata una cinta amarilla. Aunque sé cuánto me amas, cuánto es tu vida en mi vida, aunque sé que me esperas, ata una cinta amarilla.